Ya están preparados tanto Marcos como Trisha aí dominando o platón dese quinto chanzo e dispostos, sobre todo, a axudar, que é o máis importante nestes atrapames especiais e solidarios. Hoxe, no programa, todo o recadado vai ir a parar a esa Asociación Galega de Afectados pola Esclerose Lateral Amiotrófica e pola que temos un fermosísimo bote que ascende a 3.500 euros. Aí están. Fermosa cifra que pode axudar e moito a afectados e tamén aos seus familiares. Un bico grande para todos e para todas eles. Esta proba consta de 60 segundos, xa o sabedes, e son 5 preguntas sobre 5 categorías que imos coñecer. No día de hoxe preguntareivos por luns, martes, mércores, xoves e venres. Os días da semana protagonistas neste minuto final. Estades preparados? Sí. Pois veña, moita sorte para os dous. E tempo, luns, tanto en galego como en inglés, a que fai referencia o nome de luns? A lúa. É correcto. Martes, de que era deus o romano Marte? Da guerra. Paramos o tempo. Empezamos moi ben, Rápido, perdendo pouco tempo. Vai seguir ben. Dalle, Rodrigo. E ti no da guerra confías? Que Marte é o deus da guerra. 50 segundos por diante, xa temos o primeiro acerto e quen sabe se o segundo. Atentos que continuamos. Tempo, é correcto. Mércores, a que deus romano está dedicado o mércores? Mercurio. É correcto. Xoves, a que deus dedican os ingleses o xoves? A Xúpiter. Paramos o tempo. Imos moi ben. Quédanos só xoves e venres. Como é xoves? E temos moitos segundos por diante, 39. Dixestes nesta última resposta que o xoves está dedicado a... A quen dixestes? Dixemos a Xúpiter, pero creo que a resposta é outra. Outra. Dalle. Non confiamos nesta logo. Sí, pero dalle, ti. Pois veña, que Marcos ten ganas xa desa segunda volta. 39 segundos por diante, continuamos. E tempo, non é correcto. Venres, de quen é o guión da película Venres 13? Landa. Non é correcto. Xoves, a que deus dedican os ingleses os xoves? A Thor. É correcto. Venres, de quen é o guión da película Venres 13? Pois Stephen King. Non é Stephen King. Guionistas, directores, algo. Non sei. O guión da película Venres 13. Película de terror, 13 segundos, 12, 11. Non sei. Hitchcock? Hitchcock non é correcto. Película Venres 13, máis moderna. Non Non sei. Quen é? Ai, Víctor Miller era quen Vaya, nos por faltou. Escritor estadounidense, un erro nos separou dese bote para a Asociación Galega de Afectados pola Esclerose Lateral Amiotrófica, pero non van ir de baleiro. Por suposto que aportarán o seu grau de area eses 1.000 euros que grazas a Trisha e a Marcos irán parar as mellores mans. Nas mellores mans quedades e, como sempre, mañá á mesma hora, máis Atrápame. Ata a festa!